A sección sexta da Audiencia Provincial da Coruña, con sede en Santiago, acollerá este próximo xoves o xuízo contra un veciño de Ribeira, con iniciais SAS, por un presunto delito de tráfico de drogas. A Fiscalía pide para él un total de 5 anos de prisión e unha multa de 190.000 euros, por un presunto delito contra a saúde pública. Os feitos polos que será xulgado remontanse a marzo de 2016, cando nun control os axentes da Policía Nacional interceptaron o seu vehículo na rúa Manuel Murguía de Aguiño. No seu interior había uns 17 gramos de heroína e outros tantos de cocaína, preparados para a súa distribución e venda. Nun rexistro posterior realizado en dúas das súas vivendas, os axentes atoparon tamén unhas 192 doses máis de cocaína e 579 de heroína, ademais de 311 plantas de marihuana e outras sustancias, todo cun valor total no mercado que podería superar os 100.000 euros.